poquinho de silencio, poderemos escoitar o que vamos a decir e que pensamos que é o pensamento de todos. Esta manifestación popular ten como obxectivo reiterar o noso rechazo, por un lado, a un plan xeral totalmente inadecuado para o noso territorio e absolutamente cheo de despropósitos, e por outro, tamén a xestión feita polo equipo de goberno que quixo impoñelo. Pero ademais é unha manifestación que pretende demostrar que podemos conseguir o que queiramos, todo o que nos propoñamos. O equipo de goberno funcionou neste asunto como en épocas históricas pasadas. O lema de polo pueblo pero sin o pueblo quedou moi atrás. Este pexón comenzou co acordo de 3 ou 4 en beneficio de 3 ou 4. Pero a ese xeito de facer as cousas non lle vamos a dar cabida aquí. O pueblo do Grove demostrou que non ten medo, que ninguén pode asoballarnos con creencias de superioridade. Non se nos pode impoñer nada. Teñen que contar con nós. Non poden estar aquí, non importa. Están representados igual. Pero tamén sabemos que hai outros que non queren estar. E eses tamén todos sabemos por qué e todos coñecemos as súas caras. Queremos lanzar unha mensaxe clara. Non estamos ligados a ningún partido político, a ninguno. Somos simplemente os vosos instrumentos, os que podedes utilizar para ter voz. Unha voz que ten que ser escoitada. Sae na prensa que os que queiran traballar con eles que se sumen. Pero quen traballou ata agora? Puxeron os nosos cartos nas mans dun equipo redactor a súa medida e van ter que responder por iso. Van ter que responder... do que gastaron en facer un plan xeral inaceptable e inviable e van ter que dar explicacións aos abusos que están reflexados nos mapas e que pretendían que nos aceptásemos. Estamos no camiño de conseguir os nosos propósitos, no bo camiño, pero aínda quedan algunhas cousas por facer. Esta manifestación era unha delas, xa que a resposta de aproximadamente 4.000 alegacións hai a que non lle parece contundente. 4.000 alegacións. Pero hai máis. Ao equipo de goberno non lle vamos a perdoar todo o que estes meses supuxeron para nós, para todos os que hoxe estamos aquí. O tempo empregado, os cartos que non tiñamos e que tivemos que gastar nunhas alegacións que en gran parte se fixeron para tentar corrixir os seus erros e os seus abusos. Pero sobre todo o que non lle vamos a perdoar, o que van ter que pagar é como nos fixeron sentir a terrible sensación de perda, de facernos crer que non somos dueños de nada. Eso sí que non lle lo vamos a perdoar nen a conciencia. Non é verdade. Os veciños de San Vicente e de San Martín somos dueños do que temos, moito ou pouco, e somos os primeiros interesados en conservalo. Queremos ter comunicacións axeitadas, queremos protexer as zonas naturais que fan deste sitio un lugar especial. Queremos favorecer o turismo, porque sabemos que é necesario e que ten que ser sostible e de calidade. Queremos fomentar a nosa industria e dotar de espacios aos nosos artesáns. Queremos revalorizar as nosas parcelas e queremos, en definitiva, deixarlle aos nosos fillos o que agora é noso.